Ola, estou aquí facendo probas de maquillaxe e perruquería, por iso teño estas pintas, para a obra teatral Selección Natural que estrearemos en Narón o 17 e 18 de outubro. É unha comedia lixeira, divertida e desinhibida. Coido que o público vai disfrutar moito. Xira arredor de dous temas moi actuais: o sexo e a corrupción, e como estas dúas cousas influen de xeito determinante na vida de dúas mulleres. Agardo por vos ali en Narón. Vicos.